O escrito que acabamos de presentar a Ministra de Administracións Públicas, a galega Helena Salgado, forma parte do que nos chamamos a Batalla de Meirás, non? A Batalla de Meirás, que ten como objetivo a devolución do Pazo de Meirás ao patrimonio público, non? O que pedimos á Ministra de Administracións Públicas é que se inicie un expediente para iniciar a recuperación deste pazo a patrimonio público. Aportamos os recibos que pagou a xente polo que chamamos noso imposto revolucionario, non? O imposto revolucionario de 1938, non? Agora que está tan de moda o imposto revolucionario de ETA, bueno, pois daquela, no 38, hubo tamén imposto revolucionario. Cobrar forzosamente a traballadores e funcionarios unha parte da súa paga para con eso comprar o Pazo de Meirás. Como os cartos non chegaban, que foi un auténtico fracaso a chamada suscripción popular, pois tiveron que recurrir a aportación dos concellos que ingresaron todos nas arcas desa junta polo Pazo de Meirás, ingresaron o 5% da contribución. E con esos cartos foi como se comprou o Pazo de Meirás, de unha forma totalmente coactiva e con todo tipo de ameazas. Posteriormente o Pazo de Meirás foi ampliado, era unha finca de 4 hectáreas, ampliouse a 10 hectáreas, continuando con estas presións e amenazas. A xente que se negaba a firmar escrituras de venta foi totalmente presionada para conseguir a venta. E despois aportamos tamén documentación de como o Pazo de Meirás recolle tamén material de outros pazos e de outras zonas de Galicia para indicar un pouco que foi un auténtico robo que se fixo con moitos concellos. E despois tamén contamos aí que hubo persoas que se negaron a suscribir esta escritura de venta das terras que é do que se amplía o Pazo e que foron rapadas, así literalmente, es decir, que non se andaban con chiquitas, A xente que se negaba sufría todo tipo de represións e amenazas. Esta acción nosa é complementaria da que está a levar adiante tanto o Concello de Sada como a propia Consellería de Cultura, da Xunta de Galicia. Nos apoiamos todas as xestións que está facendo o Goberno Municipal de Sada, a cabeza co alcalde Abel López, apoiamos tamén a iniciativa da Consellería de Cultura para que o Pazo de Meirás sexa declarado ben de interés cultural e permita a entrada ao Pazo 4 días ao mes, pero pensamos que isto é insuficiente, que ao final desta batalla debe ser a devolución total do Pazo de Meirás ao patrimonio público para que sexa usado para disfrute de todos os galegos e as galegas. É unha finca moi grande que fundamentalmente o edificio debía utilizarse para recuperar a memoria histórica e que debía ser un monumento a conservar, pero para lembrar o que foron 40 anos de dictadura fascista, dictadura franquista. E nese sentido pensamos que o Pazo de Meirás debe ter un carácter institucional como museo, pero en todo caso o fin principal debe ser para recuperar a memoria histórica e ser utilizado para ese fin. Nos desde a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica pensamos que está mudando un pouco a sensibilidade da xente e está mudando esa sensibilidade gracias ás campañas que fixemos desde a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, campañas fundamentalmente informativas, Moitísima xente pensaba que o Pazo de Meirás foi adquirido a través de unha donación voluntaria, non sabían que se fixo desta forma forzosa a través deste imposto revolucionario e despois, en canto ao nome de Juan Canalejo, moita xente na Coruña pensa que era un médico, cosa curiosa, Cando iniciamos aí no Cantón Grande pusemos unha pancarta poñendo aí en unha pegatina tamén, e unha pancarta Juan Canalejo non era cardiólogo, a pregunta inmediata da xente e logo que era? Porque a xente pensa que ten relación ca sanidade, non lle cabe a xente na cabeza que unha persoa que ten nome de hospital pois é o jefe de Falange Española, E entón pensamos que está mudando bastante a opinión da xente debido precisamente a estas campañas informativas e de sensibilización.